digo, a iniciativa do camiño ten que estar na administración, que é a que ten o poder e é a que ten os medios. E non vale entregar subvencións, que as subvencións, evidentemente, son reales, están controladas, pero pode haber derivación deses importes o que non están definidas, non? Entón, a administración debe ser sempre a máxima responsable, que faga o control, que faga a ordenación, que poida contar con a iniciativa privada, sí, é responsable a propia administración. Alguén que queira? Sí, por suposto, a responsabilidade de control, a responsabilidade de ordenación, que quería decir, evidentemente, é a administración, é a que dicta as normas, é a que hai as reglas do xogo, pero non podemos pensar que todos os albergues sexan públicos. Non podemos pensar en que impoñer obrigas máis alá da liberdade de negocio, é dicir, non lle podes obrigar a xente a... Vamos a ver, hai unhas normas que hai que cumplir, que son uns mínimos, pero non se pode intervir excesivamente, porque creo que tampouco é positivo, vamos. Hai formas de unha intervención clara, distintivos, marcar aquel que cumple o 100% sin estar apremiándolle, eso é que marcar por aí. E hai moito diñeiro na Xunta de Galicia, por exemplo, para invertir este próximo ano. Nos orzamentos 82 millóns para o Xacobeo. Que se invirta aquí, non só no Santiago. Non, o concepto do Xacobeo é invertir en toda Galicia, que se sea transversal a toda Galicia, pase o camiño ou non pase. Unha cousa, por exemplo, que se falaba onte da falta de información, da falta de folletos, que sempre é recurrente, é unha queixa recurrente. É certo, vamos a ver, cada vez se editan menos folletos. Se editan menos folletos porque é un gasto moitas veces inútil, porque os folletos quedan moitas veces obsoletos a semana da súa publicación. Sí que ten que haber información escrita, porque hai que mantela, pero tamén hai que pensar en futuro, en aplicacións, en buscar información na web que se actualiza día a día. Nestos, por exemplo, que fallamos na difusión, que hai a aplicación do Smart Camiño, esa aplicación no móvil que quizás é moito máis operativa que encher de papéis que logo moita xente colle compulsivamente na oficina de turismo e despois ninguén o mira, vale? Se pode enriquecer un poquinho. Eu concordo plenamente ca pregunta que se fai, que se dirixe aquí. Vamos a ver, quen ten a responsabilidade de activar todo ese mundo que a posteriori vai contar con iniciativa privada é justamente a administración pública. A administración pública entendeu que ten que velar por aqueles intereses que son do común da sociedade. E isto está contemplado, por exemplo, incluso nunha lei que foi aprobada por unanimidade do Parlamento Galego do ano 96. Cando eu falaba, por exemplo, da importancia de facer un proxecto de delimitación dos camiños de Santiago serio, é porque sei as implicacións que ten. Vamos a ver, como se pode entender que 30 anos despois da resurrección dos camiños de Santiago, que era o 92-93, os cascos históricos do conxunto do camiño primitivo estean aínda languidecendo. Eu nunca me imaginei iso. E iso ten moito que ver co traballo serio das administracións. Xa non falo só do barrio do Carme en Lugo, vamos a ver. Colocouse na cidade de Lugo albergue de peregrinos na Rúa das Norias, que eu saiba, tomouse esa decisión nese momento. É unha edificación que ten moito espazo, moi poquinho espazo, mesmo no seu entorno, para, digamos, a comodidade dos visitantes de Lugo, etc. Pero que tampouco consigue activar a zona. Ese albergue puidose poñer, por exemplo, no entorno da Tiñería, do Carme, comentouse naquele momento. Neste momento, teríamos peregrinos de todo o mundo, de China, de Corea, de Taiwán, de Brasil, asentados todo o ano no entorno histórico da Tiñería, do Carme, etc. Esa é unha decisión da administración que pode potenciar. Pero pode dicir o mismo que Lugo non está desconectado, como se dixen anteriormente, do conxunto do camiño. E iso en todos os temas patrimoniais que falaba aquí a compañeira. Cando falamos do Castro de Viladonga ou de Santa Eulalia de Bóveda, ademais temos que saber que Lugo ten que estar conectado con este fenómeno do hinterland, do entorno. E entón, claro, a capilaridade histórica do camiño primitivo, a entrada
neste momento do territorio galego da Pobra de Burón, na Fonsagrada, foi marxinada 30 anos, non ten nin albergue neste momento, porque se priorizou a alternativa pola vila comercial da Fonsagrada. Claro, iso conleva que a Torre de Altamira, todo o conxunto hospitalario da Santa Trinidade, de Santiago, de Hospital Vello de Montouto, etc., vale, Prosería da Bastida, mas quedaron fora de camiño. Hoxe pasan por ali escasamente un 5% de peregrinos. Toda esa trama histórica que logo cheguemos con iniciativas que toma a administración que xa non é dicir que potenciamos valores, senón que os destruamos. Eu estou totalmente en desacordo co tipo de obras que se están a facer nos camiños de Santiago. Non son eu só. A min parece unha auténtica aberración meter maquinaria pesada, excavadores, zahorras, aformigonados, urbanizar as corredoiras. Cando un visitante dende China ven buscando a primitividade, o nome era un símbolo. E se queremos ser un símbolo, como dixe antes, distintivo, este fenómeno que ten carácter universal, temos que refuxarnos aí. Non temos que destruir ese patrimonio que temos. A calzada, en sí mesma, é un valor cultural. A arquitectura dos camiños ten un valor cultural. A calzada da Chanca, que subía a Porta de San Pedro, estaba empedrada. Eu traía aquí, como non temos tempo a proxectar imaxes de como estaba o ano 92, por exemplo, o Carril das Flores, cos seus muros de pedra. Xa estábamos en marcha co camiño primitivo. Exactamente igual a calzada da Ponte, empedrada. Evidentemente, do barrio do Carmen non é só o tema da marginalidade absoluta de crear ali un gran silveiral e unha selva, de condenala, senón, ademais, as alteracións sucesivas que se teñen feito da traza histórica do camiño, neste momento desviado polo que é o camiño da Pousadela ou o camiño da Cheda, para despois ter que retomar o camiño para vir parar ao único punto por onde podíamos atravesar o Miño, que é a Ponte Romana. Poderíamos seguir. Que en Castroverde, por exemplo, o camiño de Santiago está totalmente falsificado. Esa cousa da zona medieval e condenou o que é o castro que dá que emblema do municipio, cabeza dun señorío medieval e a súa fortaleza. Por tanto, estas decisións da administración efectivamente teñen un valor sustancial e promoven iniciativas posteriores. Por tanto, é esencial manter estes valores, non? Pois non sei por que as obras fallan, pero porque desde a administración, desde polo menos desde Cultura, os informes sempre van que non se modifiquen o ancho dos viarios, que non se urbanicen, que a maquinaria que non sexa pesada. Ponemos millóns de condicións, pero despois chegan as obras e non sei, deben meter unhas máquinas, non están controladas ou... Sí, falla a administración en ese sentido, pero no porque desde los informes técnicos no lo digamos, sino después llegan las obras y no sé si es porque hay poco personal en las obras y lo que controle, que contrata a una empresa para hacer todos los caminos, meten a máquina, a escalla y hacen todo ello lo mismo, cuando a lo mejor un camiño en Fonsagrada a pedra é negra e yo que sei, en outro lado pues a terra é máis cremita, entonces non pega para nada unha con outra, non? Non sei o que falla, pero ten razón que sí que falla. Se me permite, Sana, eu penso que eso non ten que ser dirixido desde unha axencia de turismo. Eso ten que ser... E os concellos non tienen responsabilidades tampouco, Canto menos... Vai preguntar a técnica. Desde o concello tamén teñen técnicos que poden explicarle perfectamente para que sirven os concellos, entón... Eu penso que é unha responsabilidade da administración, neste caso autonómica, da Dirección Xeral de Patrimonio, controlar estes temas. E iso non se pode dixir desde unha axencia de turismo que ten a súa función, pero é outra. Sí. Decía Mañeiro, hai un apunte máis que non sei se falou xa, é o tema dos camiños complementarios. Porque, bueno, por donde a nosa zona e en máis sitios está habendo un montón de novos vías alternativas e camiños complementarios que eu non sei se alguén se parou algún día de un cartel dos que poñen por un sitio camiño complementario, por outro sitio camiño original, e viu que é o que pasa ca xente que ven dos 200 países que chegan, os que o 90% non saben que pasa ali, eles van seguir un camiño, unha ruta que eles pensan que é unha ruta histórica, que bueno, que ten unha tradición, que van, de repente, ahora hai opcións, ahora podes ir pola dereita, pola esquerda, qual é o bo, que significa complementario,
Estas son preguntas que nos llegan dos peregrinos todos os días. Entonces, non sabemos moi ben que explicarles, a verdad, porque por que se fan eses camiños, que pasa que non había paso, o original non era suficientemente bo. Bueno, son gastos que se fan no camiño que, a verdad, son difíciles de explicar aos peregrinos, porque hai zonas que o camiño e o patrimonio do camiño non está ben conservado, e de repente hai camiños novos feitos con bulldozer que poñen que é o camiño original. Esa é unha das cousas tamén que queríamos. Unha pregunta. Eu xa, como dixe, eu anduve 1200 km desde junio por todos os nosos camiños, polo Prometido, por Inverno, por todos. Eso sucede constantemente alternativo. A xente xa nunca, a xente quere un camiño e ben explicado nun panel nese camiño do alternativo ou que vai haber ao outro lado. Se o que vai haber ben co alternativo, pero hai que explicarlo. É menos adoquís nas entradas dos camiños, é unha fila de 5 metros cuadrados de adoquís pa que? Pa que? Pa identificar que el camiño é por ali. Aí gastan os cartos estupidamente, nada máis. Pues eso, lo que decía ese señores, na entrada das vilas, dos pueblos, pasan moitísimas aldeas, no camiño, resulta que hai señalización do nome do camiño, xa non digo lo que hai dos comercios ou dos establecimentos que poden atopar, pero simplemente o nome do pueblo, da aldea, hai moitísimas aldeas que non está. Pois eso pasa a día de hoxe un montón de aldeas, sobre todo, obviamente se chegan a Lugo saben que é Lugo, pero hai un montón de aldeas que curiosamente non teñen ningún nombre na entrada, cando hai o mellor eso, unha inversión para un cartel das obras que están facendo que un cartel de 5 metros cuadrados, que sin embargo non hai o nome da aldea, que está, que hai nesa aldea ou se hai algo importante. Sí, bueno, a verdade é que o tema do museo que se va a facer quedou pola crise económica, quedou en stand-by e bueno, de todas maneiras tamén hai como unha especie de reevaluación, vaya. Por exemplo, estamos vendo que, por exemplo, estaba previsto facer un parque arqueolóxico de arte rupestre que está funcionando no Campo Lameiro, un do Castreso que está na Estación de Las, estaba previsto un do megalitismo na Costa da Morte que neste momento está retomando a Diputación de Coruña cos concellos da zona, e está previsto un do mundo romano en Lugo. Coa crisis e tal como se está vendo que funcionan os parques, quizás se sobredimensionar un pouco demais, vaya. Que me refiro que ao millor, en vez de tan grandes centros como se habían planificado no seu día, ao millor había que facer algo máis de un tamaño menor, pero que fose máis didáctico, sobre todo para a xente. Porque, por exemplo, unha cousa que tamén escoito comentar a moita xente que fai o Camiño de Santiago Primitivo, que, por exemplo, como que non atopan alicentes, por exemplo, en Lugo, para ver, para poder coñecer, que me refiro que como se non houvese unha información aceitada para poder disfrutar un pouco do que é Lugo, que todos coñecemos, como é, con centros posibilidades, pero a xente que ven de fora, pois que non se entera. Por certo, ao fío do que falábamos antes do patrimonio cultural, o patrimonio cultural ten un carácter público. Que ten un carácter público significa que todos temos dereito a gozalo, pero tamén temos o deber de conservalo. Que me refiro que non só é gozar as cousas, sino gozar as cousas todos e disfrutalas implica tamén un sacrificio por parte de todos, que o deber de conservar. No Concello da Fonsagrada, na vila da Fonsagrada, hai un do cual nos formamos parte tamén, e queríamos saber se está contemplado en algún momento facer algún tipo de museo etnográfico, porque certo é que a romanización a temos debaixo e todo o medieval tamén está debaixo dos nosos pés, pero hai outra parte que eu fun, bueno, nós este verán fomos peregrins do Camiño francés e nos atopamos con que a xente xa non está tan só a mirar as casas, a mirar os monumentos, está a mirar outro tipo de cultura, e esa cultura é a cultura das nosas tradicións. É dicir, unha cesta non vai ser igual, é o uso que lle vas dar, é como foi confeccionada na Fonsagrada para un uso posiblemente agrícola, como vai ser outra cesta das mariñas, porque vai ter outro uso, vai ter outro tipo de tecido e vai. Me refiro a eso, se hai ahora mismo pensado dentro do Camiño Primitivo ter en conta isto,
as nosas culturas, pero as nosas culturas non só edificacións, sino pois os teares, por exemplo. Éramos unha cultura basada nos teares. As nosas aldeas ata hai 2 días necesitaban dos teares para vestir, vale? E se destruíron todos esos teares e se siguen destruindo esos teares, estánse queimando teares que estaban nas cortes, non? E eso sí que o vimos nós, e o ve calquera que vaya como peregrín a calquera dos camiños, eso é o que está a demandar ahora mismo a xente que nos visita. Por qué? Porque tú vas a un museo etnográfico e vai a estar petado. Por qué? O que realmente te diferencia seguramente do outro camiño. E solamente era eso. Unha cosa que habería que facer antes de pensar en crear máis museos de maneira aleatoria, porque eu o que vexo continuamente son que cada concello de repente pues, aparece un par de cañóns, o Concello de Camariñas quere facer un museo, aparece tal obxecto, o museo, o Concello de tal quere facer outro museo. E o problema non é facelos, porque facelos podes conseguir unha axuda determinada un día determinado, construís o edificio, montas un museo, pero hai que despois mantelo, que é a parte máis onerosa, co cual penso que toda esa idea que dis é moi interesante. O que pasa é que hai que facer un estudio amplo completo e un estudio a todos os niveis, tanto de necesidades, porque hai que montar os museos que demande a sociedade, non impoñer a sociedade un museo ou unha actividade, e despois, unha vez analizado todo eso, ver a viabilidade económica, ver todo, unha palabra, pero non facelo porque de repente un concello, de repente un día leo o periódico, ve unha cosa e dice, eu quería ter aquí outro igual. Non, ver algo que este planificado, que este estudiado, que este analizado, e despois que se leva adiante, porque sempre oportunidades pode haber, porque hai sempre subvenciones europeas, municipais, provinciais, económicas, etc. Non sei se Elena quere decir algo sobre este tema un pouco pola filosofía da cuestión, non? Atención, unha antropóloga falando de filosofía. Non, é que unha das aulas que dou é o patrimonio etnográfico. E isto que lles decía eu que había que entender, había que conocer, había que saber que é o patrimonio, como o patrimonio en realidad non existe per se. O patrimonio simplemente é a selección sobre os elementos da cultura que determinados grupos humanos facemos nun momento concreto e que podemos cambiar o siguiente. A propia categoría de patrimonio, a idea de patrimonio, que antes se falaba, ¿no? Patrimonio como algo público. A idea de patrimonio, por definición, era o que legaban os pais aos fillos. Por eso temos institucións na nosa sociedade como, por exemplo, o matrimonio, que era a forma de definir que fillos tiñan acceso ao patrimonio do pai ante a morte deste. Aí vai, nada máis. Que pasou? Que isto que se mantiña nun ámbito familiar e privado chega un momento que a Constitución dos Estados-Nación Europeos, fundamentalmente, a partir de finales do 18, coa Ilustración, e despois coa Constitución dos Estados-Nación Europeos, no 19, cando os países, as unidades nacionais, precisan de símbolos representativos baixo os cales a cidadanía se identifique. En esa idea de cidadanía participativa que ven da Revolución Francesa e todo lo demás, pois se buscan esos símbolos comuns. ¿No? Esos símbolos se buscan nunha primeira categoría do patrimonio, que é o patrimonio histórico-artístico, porque somos moi tomasitos en xeral, e xa saben vostedes que Santo Tomás era aquel señor que hasta que non metía os dediños na chaga non creía. Entón, a que nos aferramos? O patrimonio material. Creamos unha tipoloxía de patrimonio que era o patrimonio histórico-artístico, porque isto xa o explicou un gran antropólogo da Universidade de Cataluña alá na década dos 90. Hai tres causas fundamentales para sacralizar un elemento cultural e convertilo en patrimonio. Esas tres grandes causas son a historia, a natureza, teñen que contextualizarse no romanticismo, no século XIX, na Revolución Industrial, en todo o que eso supoñía frente ao concepto de natureza prístina, que, por certo, sería tamén moi discutible, porque a natureza, se non están os ollos dos seres humanos que as miramos e as catalogamos, para nada vale, lo siento por los de biología. E o terceiro elemento de sacralidade é a xenialidade. Póñanse vostedes, por exemplo, no mundo da arte, nunha pintura. Saben? Un cuadro de Velázquez. Velázquez era xenial. Punto. Murió Velázquez, acabou su genialidade. Esa excepcionalidade, ¿no? Esa unicidade. Esas son as tres fontes das que emana a posibilidade de activación do patrimonio. Que ocurre? Que isto se nos foi un pouco de man. E despois dese patrimonio histórico-artístico, que era o primeiro que víamos, porque claro, os Estados-nacións se soportaron ou se construíron ao redor de grandes símbolos, saben?
a caseta de madeira, isto que xa non sei se sería feísmo, bueno, ahora sería etnográfico, claro, a caseta de madeira na que vivían meus tatarabuelos na altura, saben, primeiro non deixou vestixos e sobre todo non foi seleccionada para elegirse en representante de nadie, porque cuando elegimos no pasado, cuando seleccionamos no pasado, todos queremos ser el hijo del marqués, sino el marqués en sí, e polo tanto collimos a lo grande. Que pasou? Que despois, co desenvolvemento da propia categoría de patrimonio, e isto é que eu o sinto moito por vostedes, pero é fundamental, co desenvolvemento das categorías de patrimonio chegou un momento que chegamos ao etnográfico. Por qué? Porque nos demos conta de que había moitos sitios, en Bascuas, por exemplo, igual non tiñamos, saben? Os de Castro Verde tiñan un castro, tiñan unha torre, tiñan de todo, en Bascuas, bueno, tiñamos outras cositas. Entón fomos baixando o nivel. Na miña aldea, que non é nin parroquia, o sea, o meu lugar non é nin parroquia, polo tanto non temos ni iglesia, sabe? Tamén temos patrimonio. Cal o telar da abuela. Ese é o patrimonio etnográfico. Claro, aquí isto se nos complica moito, porque saben que pasa? Que todo o mundo na nosa casa temos patrimonio. E claro, como musealizar todo? Primeiro, que musealizamos? Nesto hai un gran debate na antropoloxía sobre como se fan os museos etnográficos, por exemplo, non? Que é un museo etnográfico? Vamos a rescatar unha época do pasado. Cuala? Que época? Por que esa? Agora mesmo non hai produción cultural nas aldeas que poida ser susceptible de ser incorporada ao mellor nos seus espacios de musealización que se creen? Igual sí. Haina, non sei, vamos á demografía. Hai xente. Bueno, Lugo vamos a por los 100.000. Saben? Si 100.000 vimos pa Lugo a censarnos, xa lles dixo eu que no Cádago non vai quedar moito. Digo, Cádago, podía decir Samos. É dicir, los 100.000 de Lugo temos dos opcións. De fora, saben? A India ocupa, o sea, a India soporta un tercio da poboación mundial. Eu dou pistas, por se alguén quere facer unha expedición internacional. Eu son moi como antropóloga e como inventora da tradición, son moi porque os galegos do ano 50 estén nacendo ahora mismo en Bombay, vale? Pero, se non veñen de fora, tenemos os 100.000 de Lugo, saben? Vámonos ir arrapañando de la provincia. Non queda outra. Estas son as nosas políticas, igual que facemos os edificios na Porta de San Pedro, facemos outro. Igual que non fixemos un aparcadero subterráneo, fixemos 3. A Plaza do Ferrol, a da Constitución e a Santo Domingo. Finales dos 80. Lugo ciudad. Viva las deluxe. Como cambiamos. Ángel Travada pede un interview. Sí, bueno, quería hacer un par de preguntas así sencillas. Patrimonio. Me gustaría saber cuál es el procedimiento para denuncias de esos feísmos que estamos viendo todos los días en el camino. Los propios particulares podemos, digo, tenemos que denunciar nosotros, es competencia municipal, es competencia de la Xunta. Nosotros como asociación, si vamos denunciando muchos de esos feísmos que vemos, nos vamos a crear un problema con los vecinos, porque hasta muchos de ellos pueden ser propios socios de nuestra asociación. ¿Cómo se actúa en ese caso? Eso es una pregunta. Sí. Y la otra pregunta, perdón, ya sí termino, que me imagino que también es cosa vuestra, lo que comentó antes Pauline. ¿Qué hay que hacer para recuperar la traza del camino en esa zona de Bascuas, entre Bascuas y Carballido, que cruzamos 2 veces esa carretera peligrosísima, que hasta hace poco la limitación digo entre comillas, estaba marcado a 100 por hora, se cruza 2 veces y se camina 1,5 kilómetros por el arcén de la carretera. Tenemos que esperar a que haya una desgracia allí, que un camión se lleve por delante a un grupo de peregrinos para que se actúe. Y no sé si se puede recuperar la traza antigua, original, o se puede hacer algo paralelo a esa carretera, una vía alternativa, no tener que cruzar y no esperar a que haya una desgracia. Bueno, poden denunciar en 2 sitios. Por un lado, no Concello de Santiago, por un tema urbanístico, claramente, no Concello de Santiago, no Concello de Lugo, por un tema urbanístico, ou na Dirección de Patrimonio Cultural, no Servicio de Vigilancia e Inspección, que aquí en Lugo está transferido e se lleva a través de a Secretaría Territorial de Cultura. Non hai maior problema, é simplemente comunicarlo. O problema que pode haber que moitas veces o feísmo xa está prescrito como infracción e entón, pois, o problema está fastidiado, porque ademais pasa unha cousa, unha administración pública non pode amañar unha propiedade privada. Entón, bueno, que non é doado moitas veces solucionar o feísmo. En canto a delimitación dos... Hai algún tipo de vigilancia sobre ese feísmo?
Hai un servicio de vigilancia, está na delegación de Lugo e hai técnicos, hai arqueólogos e arquitectos que falan unha vigilancia. O que pasa que os medios son moi cativos, co cual as posibilidades de tal, inda que quen colabora moito a nivel de vigilancia é a Policía Autonómica, principalmente. Tamén está o Seprona, me refiro, pero principalmente a Policía Autonómica. En canto ás delimitacións do camiño, pois nin Ana nin eu levamos ese tema, co cual pouco podemos informarte, pero bueno, eu o que sei é que se contrataron expertos para facer as delimitacións dos camiños e foi en función do que se fixou as delimitacións. Que se pode revisar, todo é revisable e todo se pode ver se hai problemas por algún sitio, pois buscar a maneira de solucionarlos. Inda que o Camiño de Santiago non era unha autoestrada pola que ibas e era fixa, era unha dirección, nunca un camiño en concreto, que me refiro que os peregrinos, pois, nunha época, pois, unha zona estaba ben, ou había un aliciente, por decirlo de alguma maneira, para eles, para esa zona, e por esa zona, pois, de repente, o nada, sobre todo, era a dirección e o objetivo, vale? Ahora, lo que debe primar es la seguridad, en este caso. Entonces, eso, por supuesto. Claro, entonces me gustaría saber si hay alguna opción de que ese tramo se anule la carretera y se pueda hacer algo paralelo o recuperar el trazado histórico. Pues, espera un segundo. Sí. Ben, de que supoño que Ángel coñece ben esta cuestión, por achegar algo máis, non? Eu penso que é unha cuestión de prioridades. Aquí priorizouse sobre todo desde o ano 93, o meu modo de ver, con distintas administracións, etc. Digamos, a operación mediática, política, turística, de conseguirmos a marchas aceleradas un número moi significativo de peregrinos e visitantes e turigrinos que deixasen un importante valor material no noso país, non? E deixouse de lado que era o valor esencial dos camiños, non? Antes facían aquí os compañeiros referencia aos camiños alternativos que se estaban creando, non? Penso que ten moito que ver con isto. Nese momento, década dos 90, trazáronse os camiños daquela maneira, e prácticamente podemos decir que as rectificacións son insignificantes, non nulas, no caso do camiño primitivo. Eu lembro-me, por exemplo, cando fixamos as primeiras expedicións para abrir paso polo camiño primitivo, por exemplo, ascender desde o núcleo de Alastra, no concello de... Perdón, desde o núcleo de Parada Vella, no concello de Fonsagrada, o primeiro núcleo de Alastra, de Baleira en Alastra, fixémolo a través dun camiño alternativo que se chamaba Corredoira do Sapo. Corredoira do Sapo ten unha pendente, que non me atrevo agora a dicir cal tempo, pode ter unha pendente dun 30% a millor, que é totalmente inoperativa como camiño histórico real de tránsito de ida e volta. É dicir, que os camiños históricos de longo percorrido eran os nosos camiños comerciais, os camiños operativos a todos os niveis, e que cumpren unhas normas impepinables, que son a máxima eficiencia, a máxima comodidade e pola menor distancia. E teñen que ter, ademais, eso definiron moi ben o presidente do Comité Internacional de Expertos, Paulo Cauchi, todos eles resumen unhas características que comparten plenamente. É dicir, ter un paso constante e regular ao longo do tempo de camiñantes de longa distancia con instalacións de albergues, de albergarías, de hospitales, etc., ao longo do camiño, cunha toponimia histórica, camiñeira, que está presente en todos eles. A denominación Camiño Vello, Camiño Real, Camiño da Antiga, Antiga dos Romanos, etc., o camiño francés, que é o topónimo máis reiterado ao longo do camiño primitivo. Ben, pois, esas características definen unha traza. E os camiños non se inventan, os camiños son fruto da experiencia. A xente vai trazando os camiños con un modelo económico e eficiente. E vai nos asentando. E iso é o que lle dá un valor simbólico a este tipo de camiños. É dicir, camiñar sobre as pegadas da historia dos nosos ancestros. E iso vai deixando un pouso que ten moito que ver co que se comentou aquí, que antropoloxía, que etnografía, etc. Evidentemente, ese camiño
é certo que hai unha dirección. Os camiños de Santiago van do leste para o oeste, camiñan cara a posta do sol, mas non van por calquera lugar. Nunca suben unha montaña para ter que baixara despois porque os nosos ancestros non eran estúpidos. Que aconteceu? Pois que se trazaron unhas rutas alternativas porque eran as políticamente correctas. Vamos a ver, se hai un problema con unha apropiación do camiño histórico, da traza arqueolóxica por un particular, é moito máis cómodo utilizar a primeira pista forestal que está nas inmediacións. Por qué? Porque non molestas a ninguén e cando lle tes que ir pedir o voto sabes que non vas ter problemas. Todos entendemos moi ben ese tipo de estrategia, mas esa estrategia desde o punto de vista cultural, histórico, se queremos ter un camiño primitivo que sexa tal que efectivamente, que non nos miremos o embigo, comentouse aquí, é dicir, podemos tomar moitas iniciativas a nivel local, mas temos que conectarnos co mundo, pois temos que ter este tipo de visión. Entón, o que comentaba Ángel agora mesmo, vamos a ver, como se pode facer unha delimitación, por exemplo, por seguir co exemplo, no tramo Santa María de Bascuas, Carballido, unha delimitación oficial que introduce un sete, unha fractura tremenda, desviando a estrada, o camiño, sin se preguntar na propia delimitación que pasa aquí. Hai unha fórmula posterior legal que son a aplicación, comentaba antes aquí co compañeiro arqueólogo, a aplicación dos planos sectoriais que están previstos pola lei. É dicir, desenvolver un estudo específico, tramo a tramo, da problemática dos camiños. Neses planos sectoriais pódense de novo correxir cousas, dar oportunidade incluso aos propios veciños de que se conciencien da importancia que ten, que formen parte dun territorio histórico e iremos solucionando as cousas. E Lugo pode ser un emblema do Camiño de Santiago. O que pasa é que non podemos reproducir os erros dos máis lugares. Entre outras cousas porque temos unha cidade que o merece. Y debo intervenir José María López Buquio. Sí, tanto Ana como Ricardo se refirieron a la ley 96 y aquí en el auditorio hay mucha gente que la conoce porque hay arquitectos, historiadores, pero para resumir es algo que afecta íntegramente a cualquiera de las villas, a Fonsagrada, a cualquier tipo de construcción que se realiza a lo largo del camino. Ana explicó la posición, digamos, de la Dirección General y Ricardo puso de manifiesto un ejemplo que es el ejemplo de, yo lo digo a título personal, que hoy no tengo responsabilidades de ningún tipo públicas, que es un ejemplo de un abuso urbanístico para mí, en la esquina de San Roque. Pero en años anteriores todo eso ha sucedido en Castroverde, ha sucedido en Lugo, ha sucedido en Fonsagrada. Es decir, ha habido cooperadores necesarios para que hubiera una destrucción. Yo soy empresario, como todos sabéis, y durante 45 años defendí los intereses y los principios y los valores empresariales. Nunca defendí ni defenderé al especulador o al destructor del patrimonio. Pero con eso quiero llegar a la siguiente reflexión. Ayer salió aquí algo que después incluso lo hablamos en algún corrillo. Lo puso sobre la mesa Adolfo Bell. El tema de los planes como el PEPRI que paralizan a juicio de los propietarios largo tiempo, muchas veces echándole la culpa a patrimonio. Patrimonio siempre es el último responsable, es que no nos deja patrimonio, los informes de patrimonio no se evacúan, el arquitecto ha diseñado pues, una volumetría excesiva, el material que se ha empleado en los revestimientos no es el adecuado, tenemos que volver a estudiar la tipología de ventanas, de mansardas, de terminaciones, tal. Ese enfrentamiento, yo creo que no es un enfrentamiento técnico, creo más bien en que es un enfrentamiento político. Y desde aquí lo que quiero pedir, como responsable de la organización de este acto, en mi modesta nada más, es que tiene que dejarse de haber rivalidades y enfrentamientos políticos y ponerse todos por una causa que es el patrimonio. El patrimonio, y estamos hablando ahora de patrimonio de la humanidad. Y creo que aquí se ha hablado desde el punto de vista antropológico, histórico, arqueológico, pero yo es que le quiero dejar
no solo una ciudad mejor a mis hijos y a mis nietos, sino una sociedad mejor. Quiero que las cosas funcionen de otra manera. Y quiero que las culpas, de verdad, si las hay, se delimiten. No sé si es la dirección general o si son los servicios de arqueología o los servicios de arquitectura en Santiago de Compostela. Es que a veces hablamos, me recuerda aquellos tiempos que decíamos, es que son los de Madrid del ministerio que nos están parando todo. Ahora tenemos una administración más cercana. Lo que pido es que haya una cooperación, una colaboración entre administraciones. No soy arquitecto, no soy técnico en urbanismo. Doy mi opinión como ciudadano y recojo lo que decía ayer Adolfo, diciendo cómo puede estar mi obra, la tramitación de un esfuerzo personal, de una inversión personal, paralizada mucho tiempo. Y aquí hay más gente, estoy viendo a Manuel, que tiene una obra en Tinería de rehabilitación de dos inmuebles que lleva no sé cuánto tiempo y que está haciendo un esfuerzo, y mucha más gente. Es decir, dar esas facilidades. Que nadie se salte la ley 96 está para cumplirla, como está cualquier ley, si no, si es mejorable, cámbiese como cualquier otra. Pero no pongamos excusas para frenar proyectos en Castroverde, en Lugo, en Pobla de Burón, donde sea. Perdón por la extensión, pero gracias. Bueno, buenos días a todos, felicidades por darnos oportunidade de asistir a este intercambio de opinións tan válidas e tan enriquecedoras. Eu creo que o que é moi importante é a concreción, ¿no? E aquí as palabras que saíron onte, eu creo que teríamos que facer un decálogo. Hai un traballo feito moi plausible, que é o traballo que comentaron Adolfo e Ricardo sobre esas 100 propostas que están traballadas. Hai un traballo de Carballo da Asociación con propostas que están elaboradas. Eu creo que hai os mimbres para facer actuacións. A única diferencia que hai, o problema que non podemos concretar, é que desde aquí temos a capacidade de espolear, pero non temos a capacidade de decisión final, non? Creo que moitas veces a sociedade exercemos o valor democrático a través do voto, pero podemos exercer un pouco, espolear aos nosos responsables directos en procesos como este e facer peticións concretas. Eu, desde aquí, non lle pediría nin a autonomía, nin ao Concello que invertisen 4 millóns de euros en poñer albergues. Lle pediría que contratara os técnicos necesarios en cada departamento para que as licencias de obras non tarden 5 anos e non tarden 1. Nos desde aquí, esa petición non existe. O Concello de Lugo é un exemplo, os que traballamos tramitando proxectos estamos desesperados, damos a cara polos nosos clientes, transmitimos continuamente malas noticias, transmitimos a morte dos nosos proxectos. Que é o meu proxecto? Nada, fun polo Concello, non está, que non hai maneira de moverlo, é buscar un amigo, é buscar unha recomendación, é buscar un apoio. A parálisis económica do sector privado, que significa non ter 3 técnicos máis, do tipo que si, nun caso serán arquitectos, noutros serán arqueólogos. Nós, como sociedade, teríamos que demandar aos nosos políticos, eu desde logo faría unha campaña que sei aquí, queremos xente que os proxectos non tarden 4 anos en salir, sino que tarden 2 meses. A cantidad de millóns de euros de movilización e de dinámica que poderíamos conseguir frente a estar reclamando subvención, reclamando, etc., os 20 anos, o exemplo de Adolfo, ¿no? 20 anos esperando por unha inversión, ¿no? Eso significa pérdidas millonarias de todo tipo. E por riba da pérdida económica está o máis importante, que son esos valores intangibles dunha sociedade, que son a ilusión, a emoción, a autoestima por Lugo, o cariño por os nosos fillos, a necesidade de facer unha sociedade mellor. Todos esos valores ao final son iniciativas. A iniciativa económica hai veces que é meramente económica, pero é esa iniciativa meramente económica especulativa que seguramente todos os que estamos aquí necesitamos. No maior parte dos casos, a iniciativa vai moito máis alá do económico. E eu creo que se non invertimos en capital humano, pero capital humano que cando se paga esa limitación se traballe, se contrate con honorarios razonables. Eu estou cansado de non acceder a concursos, non? Eu me dedico a elaborar proxectos, hai moitos concursos aos que non vou, porque é imposible facer un traballo razonable cos honorarios que saca a administración. Entón, moitos desos traballos se fan en condicións moi lamentables. Entón, eu creo que se está exigindo traballo digno, digo, esos traballos que van a liderar unha política urbanística, unha política territorial a 20 anos vista,
son traballos que teñen que facerse de maneira multidisciplinaria cos mellores expertos e cos mellores conocedores, non coas baixas económicas. Estamos facendo baixas económicas para forrar 20.000 euros nun traballo que vai a supoñer 200 millóns de euros en actuacións ao largo de 20 anos. O que pasa co camiño non é máis alá do que pasa con calqueira aspecto de planificación na nosa sociedade. Falar do camiño primitivo é falar do plan estratégico de Lugo, é falar dun plan estratégico autonómico, é falar dun plan de mobilidade, como se falaba antes en Ourense, e todos esos sistemas hai estrategias, metodoloxías para facerlo a través de participación ciudadana. Este foro, este punto de debate, ten que ser unha aportación máis para formar parte dunha estrategia global que moitas veces a administración a fai, pero entendo que está mal encaminhada por esa falta de medios e por non invertir no primeiro que fai falta, que é o capital humano. Desde hai moito tempo, desde sempre trouxemos a Lugo dunha temporada, desde o Colexio de Arquitectos, desde outras entidades que todo o mundo colabora, exemplos de as cidades que tiran para arriba que invirten fundamentalmente en xerencias de urbanismos, en estrategas urbanos, en establecer consorcios, en establecer... Se trouxe a Lugo desde fai moito tempo exemplo de Mérida, que fala coa arqueoloxía. Mérida a nivel estatal, Lugo tratou de convertir un segundo consorcio a nivel nacional, onde formara parte a monarquía, os ministerios, a autonomía, esa loita da arqueoloxía. Como se pode tratar de despegar Lugo se a arqueoloxía a anulamos completamente que é o noso valor de cimentación? Nada máis. Se termino, era unha reflexión que eu creo que unha das demandas que non se está facendo, que estamos demandando señalización, eu creo que tiñamos que demandar que os servicios técnicos municipales de todo tipo, urbanísticos, arquitectónicos, arqueolóxicos, que non houbera esa paralización e que houbera unha eficacia na execución. Contesta Roberto. Estou completamente a favor do que dis. Soy totalmente empática con todos los promotores que arriesgan sus diñeiros en hacer. Estoy totalmente de acordo en que eu xa escribín unha carta al conselleiro, al de Función Pública, por falta de personal. Estamos as mismas personas informando que cuando solamente informábamos o camiño francés. No aumentó el personal funcionario para nada, o sea, estamos desbordados. En 5 años se doblaron los expedientes, pero es que yo ahora debemos estar triplicados, ya entraron más de 2.200 expedientes. Ya sé que o patrimonio cultural en Galicia es ingente, pues si es ingente también tenemos que tener más personal. Es una demanda que, bueno, cada vez que me encuentro un consellero por la escalera, cada vez que encuentro de Función Pública por los pasillos, personal, nada, pero non hai diñeiro, ou non queren, ou non sei que pasa. E isto me va a gustar. Unha bronca, porque ya me la echaron por haber escrito las cartas. Había unha petición de información, sí. Está claro que a xornada ten que encamiñar e focalizar en que temos que ter claro unha serie de desafíos, non? Uns desafíos que van a supoñer un esforzo importante. É un dos desafíos que teñen que contar con actores institucionales, actores técnicos, actores privados, tanto personales como empresariais. Aquí hai actores que a verdade é que a min me deixaron moi satisfeito, non? Ricardo, de verdad que para acometer ese tipo de desafíos pois é necesario ter actores moi involucrados, con moita pasión, con moito conocemento. Bueno, isto, ayer xa o dixen, ten que enfocar en unha estrategia, non? Unha estrategia supón definir claramente 5 ou 6 eixes estratégicos, objetivos estratégicos e proxectos. E os proxectos teñen que ter fecha de inicio e fin, teñen que ter unha dotación económica e teñen que ter actividades e tareas responsables. E ten que haber un equipo que coordine todo eso. E para iso temos que ter xente experta. Sempre digo que eu quero me xuntar sempre con xente que seña mellor que a min. Eu quero aprender da xente que está ao meu lado. Eu creo que a iniciativa de López Bourio é unha iniciativa moi interesante. Aquí moitas veces expoñemos temas personales, temas do día a día que son razonables, non? Pero hai que ter claro para que a xornada. A xornada é para construir unha visión a largo plazo, unha visión que ao cabo de 4 ou 8 anos dé valor a
a toda a comunidade, non? E que cree eso, talento, que cree oportunidades, que faga que a xente que veña aquí pois que promocione a nosa zona, que retorne, é dicir, é un traballo que acabamos de empezar, pero que queda un esforzo moi importante por diante e temos que remar todos na mesma dirección. Vale, gracias. Estou totalmente de acordo. Sempre defendí poder traballar dende todas as administracións no mesmo sentido, apoiarnos, axudarnos, resolver que é para o que nos pagan. O que voto en falta é alguén do Concello de Lugo. Ai, non, aquí estoy. Pois non falaches. Vengo ahora. Por eso, pois perdón, y pero soy el único político que se va a sentar allí a hablar en la mesa. Vale. Porque todos presentaron, pero no participaron de las mesas. Retiro dito porque non che conocía, perdón. Sempre reclamos a colaboración. Hai concellos que son máis colaboradores que outros, indistintamente do color político, simplemente por as persoas, por interés, por a paixón que poñen no seu traballo, e que é a única maneira de poder dar resposta ao noso soldo.